Noia contou esta fin de semana co acceso das luces do Nadal. O Concello destinará este ano alrededor de 50.000 euros aos distintos eventos que se levarán a cabo nestas festas, tamén a iluminación das rúas e prazas da localidade. Noia deu a benvida ao Nadal co acceso das luces, O acto oficial tivo lugar na laveda levada a cabo por unha representación do Executivo Local, destacando a presencia do propio rexedor Santiago Freire, Este espectáculo visual conta con numerosos elementos decorativos, ademais de rúas comerciais en as distintas prazas da vila. Destacar tamén que o Concello preparou un variado programa de actividades dirixido a adultos e pequenos, como obradoiros campamentos e a principal novidade deste ano, unha caravana climatizada onde os monitores ensinaránlle todo tipo de xogos. Por outra banda, a Asociación Noia Histórica lanzou un concurso de escaparates para embelecer encher de espírito a vila, ademais de fomentar así o comercio e o turismo, realizará esta campaña potente de promoción. Nesta liña, os clientes recibirán os equios directos coas súas compras e sortearánse vales para gastar na hostalería. Este ano, o Concello destinará alrededor de 50.000 euros para os actos das festas, incluídas as actividades e tamén a luminaria das rúas do casco histórico e en xeral de todo o municipio.